A fin de semana trouxe un pouco de alivio na seca que está a sufrir o campo, aínda que non paliará o problema se non continúan as choivas. Unha situación que afecta tanto as explotacións gandeiras como ao agro e as novas plantacións de vide que tamén están a padecer a falta de auga. O que choveu esta fin de semana, aínda que para a corta da herba do silo valeu a vida, pois non chega. Seguimos cos mesmos problemas e as previsións pois non siguen sen ser boas. A cuestión é que nesta comarca o viño teñen moitos problemas as plantacións que se están facendo novas, porque teñen que regarse, se non se calles a planta, teñen problemas porque a cepa está nunha situación de estrés hídrico, e a ver como se presenta a primavera, porque ainda non brotou, entón a ver como se presenta, pero en principio preséntase tamén bastante mal. Na tema da horta, a xente está retrasando a plantación, ya que está plantando ten que regar, cousa así inaudita no mes de marzo. E aparte está o tema hai xente que xa ten medo que se lle quede os manantiais sin auga, porque aquí temos pozos para as granxas, para regar, están temendo que se sigue a seca tan grande que houve xa o ano pasado e a deste, que nun momento dado se queden sin auga nas explotacións. Hai xente que ten moito medo, porque sería un problema xa, aparte de non ter que darlle comida aos animais, non ter que darlle de beber, sería un problema moi grave. Entón é un problema realmente pois que é grave para a zona. Por outra banda, dende o Sindicato Labrego Galego sinalan e aclaran que as axudas recibidas polos gandeiros da comarca son axudas da PAC do 2011 que xa lles correspondían e que nada teñen que ver coa seca, como se aseguraba nun xornal a pasada semana, facéndose eco de notificacións feitas dende a Xunta. Non teñen nada que ver coa seca, son as axudas que xa nos correspondían, é dicir, non teñen nada que ver. E despois, o sector do viño e o sector da horta non teñen absolutamente ninguna axuda da Unión Europea, porque son axudas que se cobran por hectáreas, e aquí nin hai hectáreas, nin teñen dereitos de pagamento único, por exemplo. E co tema das axudas, pois é curioso, porque hai moitas formas de axudar a un sector que sigue sendo punteiro na comarca, punteiro en moitas zonas de Galicia, e que dá moitos postos de traballo aínda, non só repartindo axudas, é dicir, terras para ter forraxe, sistemas de regadío que están absolutamente abandonados como os de Monforte, etcétera, etcétera. É dicir, sempre parece que os gandeiros e as gandeiras que cobran todas as axudas do mundo da PAC, e non é certo. Entón, efectivamente, hai moitas formas de axudar aos gandeiros e as gandeiras e os de horta e os de viño, que non pasa sempre polo tema das axudas. E as axudas, pois ao mellor se persiste esta situación, ao mellor pois témolas que pedir, porque evidentemente pode haber xente que teña que vender animais porque non ten non ten forraxe para darlles de comer. Pero bueno, esperaremos como se presenta a primavera agora, e a ver que si podemos ensilar.